UGT pinta mal o futuro de Toipes. Aseguran que quen controla agora a firma textil é a empresa Anipo, creada polo grupo Gutsen Bergelsa en febreiro deste ano, única e exclusivamente para mercar a fábrica de Lalín. Denuncian que a operación é un peche encuberto, xa que o grupo se dedica a mercar firmas en crise. Estos, digamos, é o cazacrisis que parece que veñen a levantar o mundo, o que van é ir deixando morrer a empresa, que están a cobrar todo o que poidan, pero sin dar unha resolución do que van a facer cas traballadoras. A proba, din, é que a Anipo, a actual propietaria dende o pasado 22 de xuño, está dada de alta como empresa de produción e transformación de metais. Non ten, polo tanto, ningún coñecemento do sector textil, e é que a estas alturas non teñen feita a roupa de primavera, cando xa terían que estar preparando a temporada do próximo inverno. Ainda que isto se fora para diante, eu creo que nunca vai a ir como unha empresa de textil, por la razón esta que vos estou dicindo, que pode quedar como, si queda para algo, que pode quedar como algo logístico, e para iso, pois ten moita razón o señor Jaume Mata, que co 30% personal lle sobra. Claro, co 30% personal estamos falando de menos de 20 personas.